Boa tarde, imos a comezar este pleno ordinario do 28 de agosto do presente ano. O primeiro punto do día é a aprobación se procede das actas das sesións anteriores. Remitiron as actas das sesións anteriores. Ben, algo que alegar? Non. Votos a favor de aprobalas? Non sei, o Partido Popular? Nos, sí, por favor, si vas a cambiar o pleno de organización, son. Sí, temos aquí as actas. Claro, sí. Ben, a acta do pleno do 4 de xullo do 2019, resina sesións ordinarias, a organización do pleno. Non sei se tedes algo que alegar, que decir. Vamos a abster. Votos a favor? 4 votos a favor, votos en contra, abstencións? 3 abstencións. A acta do 8 de agosto de 2019, ben, votos, algunha alegación? Non hai algo que decir, votos a favor? Todos votos a favor. De todos os xeitos, se queredes, se pode corregir, é dicir, se hai algunha cuestión... No. Eso, no momento de roba se pregunta xa diré. Ben, bueno. Ben, o seguinte punto, punto número 2, aprobación se procede dos festivos locais. Como todos os anos, ben, temos que aprobar os festivos locais e este equipo de goberno propón a proposta 25 de febreiro de 2020 Martes de Entroido e 29 de xullo de 2020 San Pedro de Muras. Votos a favor? Queredes decir algo? Non. Todo se falou na comisión informativa. Ben, votos a favor de aprobar estes días, todos votos a favor. Aprobación se procede de modificación de crédito. Ben, hai proposta unha modificación de crédito, dúas partidas, sobraron 12.000 euros, 12.597,73 euros de alumeado público, transferencias correntes, e estes 12.000 euros que sobraron se van a repartir entre promoción cultural, gastos diversos, 7.850 euros, e camiños veciñais, inversións de reposición, 4.747,73. Camiños veciñais, a actuación que se vai a facer é retranqueo de camiño na esplanada do campo da festa de Silán con un pavimentado con aglomerado asfáltico. Ben, votos, alguna alegación, algo que decir? Votos a favor? Todos votos a favor. Punto número 4. Aprobación se procede dun plan económico financiero. O ano 2018, entre gastos e ingresos, houve un desequilibrio de 1.000, vamos a decir a cantidade exacta, 1.188,02 euros. Entón, dentro do Ministerio, obríganos a facer un plan económico financiero. Ben, o plan económico financiero, esta diferencia dos 1.188 euros débese basicamente a dúas cuestións. Primeiro, dende a Xunta, hubo dúas subvencións que nos confirmaron, nos dixeron que non la iban a dar, executouse ahora, e cando íbamos durante a xustificación, trámite, cando íbamos a cobrarlo, pois a Xunta di que non nos dá a subvención. Entonces tivemos que tirar de fondos propios, eran obras do PEIN, e a rehabilitación, unha actuación dunha vivenda social, dunha vivenda. E ben, e isto é o que nos obriga a facer este axuste. Ben, comprometémonos, porque te obligan a comprometerte
a unha serie de cuestións. Durante o ano 2020 limitar ao máximo a autorización de remanente de tesorería e xestionar o orzamento do exercicio 2019-20 coa máxima atención ao cumprimento da estabilidade e regla de gasto. Ben, non sei se queredes comentar algo, se non pasamos directamente a votación. Votos a favor de aprobar este plan económico financiero, todos votos a favor. O seguinte punto, eleccións e porcillo do xuiz de paz sustituto. Ben, temos un xuiz de paz titular e no seu momento, dentro do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, dixéronos que tiñamos que elexir un xuiz de paz sustituto, comunicaronnos esta cuestión e a persoa que se presentou retirou a súa proposta e agora a seguinte, bueno, como nos volveron a requerir esta cuestión, presentouse como xuiz de paz sustituto Silvia Lamelas Soto, que é a secretaria deste Concello. Entón, non sei se tedes algo a comentar. Votos a favor de aprobar esta proposta. Todos votos a favor. Punto número 6. Modificación puntual, ordenanza do SAF. Ben, no pleno do día 30 de xullo de 2018 aprobouse a Ordenanza Municipal de Servizo de Axuda no Fogar. Aprobou neste pleno e publicouse no BOP. Ben, dende a Xunta nos din que temos que facer unhas pequenas modificacións, son modificacións puntuais que foron explicadas por a traballadora social outro día na reunión na comisión informativa e, bueno, que van orientadas casi todas elas, modificación de normativa, que sí que bueno, estás aprobando continuamente decretos e normativas e hai que adaptalo a isto, e despois hai que facer modificacións respecto ás actuacións desenvolvidas polo persoal que desenvolve o servizo de axuda no fogar. E isto é esta pequena modificación puntual da ordenanza do SAF. Entón, non sei se tedes algo que comentar. Partido Popular, Mario. Votos a favor de aprobar a modificación. Todos votos a favor. Isto publicarase no BOP, ten que estar 15 días, o día 2. Ben, dación de contas de resolucións de alcaldía. Ben, están adxudicadas todas as obras do Fondo de Compensación Medioambiental, a traída de augas a Xestosa, nos 3 lotes. O lote número 1 leva a empresa, ou a adxudicataria resultou a empresa Viagua, o número 2 Aquanor e o número 3 Becenor. E, bueno, as obras están iniciadas no que é a traída de augas a Xestosa e nos próximos días comezarán as o lote número 2, que son os cloradores nas traídas de augas do Viveiró e Silán, e o lote número 3, que son as pequenas modificacións na traída de augas de Irixoa, iniciaránse por a empresa Becenor nos próximos días tamén. Respecto ao Centro de Interpretación Medioambiental, a empresa adxudicataria foi Mourense, CIC Mourense. E ben, o luns creo que comezan as obras de adecuación do baixo da casa do médico. Tamén se iniciaron obras de reparación de vías municipais coa baixa do plan único da Diputación. Vaise arranxar o acceso ao Pazo, un acceso no Alto, a estrada da Tarroeira, dende as Cuiñas, o Cristo dos Paraños, tamén se vai a botar un doble rego asfáltico, os accesos aos Carballás. Bueno, esas son as actuacións, e tamén queda unha actuación pequeniña na Casa Nova, no Alto da Armada, que se vai a facer un riego. Esas son as actuacións que van vinculadas a esta baixa do plan único da Diputación. Ben, estas son así as resolucións máis importantes, están a disposición de quen queira consultalas, tanto do Partido Popular como de calquera persoa que queira acceder a elas por escrito. Bueno, pode acceder aos decretos e resolucións desta alcaldía.
Respecto á brigada municipal, a xente que está contratada no verán, están con traballos de desbroce e limpieza de camiños como todos os anos, e, bueno, esperemos o tempo acompaña que deixen a maioría deles desbrozados e limpios a finais do verán. Ben, e pasamos ao último punto, robos e preguntas. Non sei se o Partido Popular quere facer algún robo, alguna pregunta. Sí, bueno, eu vou estender un bon ratinho. Boas tardes a todos. Vou empezar facendo 3 preguntas que me gustaría que responderas para todos os veciños e que nos resolveras esas dudas que temos. Sobre a piscina, queríamos saber por que están paradas as obras da piscina dos nenos. Despois, a seguinte pregunta, os peóns que están contratados os de incendios. Sei que algúns se foron é porque non se cubriron esas plazas que quedaron libres. E por último, da Feira do Poltro. Canto se vai gastar este ano na Feira do Poltro? Esas 3 preguntas, despois quero seguir. No, disculpe. Sí. Aquí establece os turnos de palabra do alcalde, fala todas as preguntas todas xuntas, lle contesto todas as preguntas Pues entonces xuntas. me alargar un ratito. Ben. Bueno, e depois o de que non votamos antes no da acta, porque si recordas ben, Manolo, tú dixeches que nós viñamos contar aquí mentiras. Entonces aí empezaches mal con nós. Pareceunos moi mal, pareceunos un pouco de falta de respeto pola túa parte, e collín frases, volvín a ver o vídeo, e collín frases que dixeches ti. Non se poden contar mentiras. Hai que dicir verdades, non se pode vir aquí a mentir. E cando se fala, hai que saber o que se di. Entonces, eu digoche que apliques esas frases a ti mesmo. Eu, aquel día, collín rapidamente os sueldos que vos puxéstedes. E fixen unha suma, así, número redondo, se daba 69.000. Agora na casa fixena en un total de 71.107,88 euros. E o que che pedía era que aplicaras o que decías no programa que fixeches, ou que fixéstedes no 2013, que vos rebaixarades o sueldo, e sobre todo tú, a 1.800 euros, porque eu non vexo que Muras vaya tan bollante, nin que vaya tan ben, para que cobrades esa cantidad de diñeiro. Ademais, dixeches do anterior mandatario e dos outros dos concejales que cobraban uns 100.000 euros, certo? Sí que é verdad. Pero era unha dedicación completa. Vos sodes 3 dedicacións parciais, unha do 75%, outra do 25% e outra do 50%. Se chegades a cobrar o 100%, pasaríades, ou teríades ese 100.000, non botei o cálculo, pero ou pasaríades do 100.000. Entonces, non me veñades dicindo ou veñades vendendo de que nos aforrades moito diñeiro, é que a lei non vos lo permite, vale? E por último, tú dixeches tamén, por último, neste tema do que cobrades. Eu saquei de internet a túa nómina, aquí está. Tú mismo te descubriches e dixeches que tú non cobrabas 2.500 euros. Netos non, tú cobras 1.659,29 euros netos. 2.500, pono aquí abaixo, si tes as pagas extras prorrateadas, vale? Aquí sacanche o diñeiro para as cotizacións, a seguridade social e para os teus impostos. Pero tú ao Concello costas ese diñeiro todos os meses, queiras ou non queiras, vale? Entonces, eso é unha, porque tú mismo te descubriches, eu non che dixen nunca podes volver a ver o vídeo, nada de 2.500, dixenche creo que algo de 2.142, se non calculei mal. E por último tamén dixeches que tú estabas perdendo diñeiro por vir para aquí do teu traballo, sí? Nosotros non temos culpa disso. O teu traballo telo en Lugo, non sei onde está, nai de chiquita de volver a él, de cobrar máis, de cotizar máis, eso nai de chiquita, por algo estarás aquí. Eso o tema dos vosos sueldos. E agora, como a nós nos chamaches ou dixeches que non contábamos a verdade, pois vou dicir tamén cousas que vos tampouco non contades a verdade. Entón, o meu compañeiro Alberto vai repartir unhas cartas que eu recibín, é unha carta miña personal que recibín
de teu nome, ou firmada por ti, referente a unha axuda pola natalidade. Si podes repartirlas, Alberto. Ben, vou explicar, máis ou menos todo o mundo sabe quen son, a miña vida máis ou menos tamén a sabe, e vou explicar un pouco de que vai o tema, para que non me conozca. Eu tuve unha nena no ano 2017, e o anterior mandatario daba unhas axudas de 300 e pico euros por cada neno que nacera. Eu solicitei esa axuda cando naceu a miña filla. Solicitei aquí por escrito. Non recibín resposta. Volvín a solicitar outra vez, xunto con outras cousas que están aí nesa carta, que eu non teño nada que ocultar. E nesa carta vou ler. Teño aquí, este é original, Respecto da solicitude por axudas polo nacemento da súa filla, informámoslle que non é posible concederlle a axuda que solicitou, porque non existe ninguna liña de axudas neste concello por nacemento de fillos, pero estamos valorando a posibilidade de establecer outra liña de axudas no vindeiro orzamento do 2018 para as familias con nenos e nenas menores de 1 ano. Collín a carta e vin aquí personalmente falar contigo. Non estabas e vin falar con Belén, certo ou non, Belén? Dixenche porque non me concedíades esa axuda. Dixenches que non había esas axudas e que o que daban o anterior alcalde estaba un pouco dunha maneira irregular. Dixéchesme que ibades mirar a dar no 2018 un detalle, unha festa ou algo. Calei, collín, fume, non publiquei isto en ningún sitio, non dixen nada máis e non vos reclamei nada máis. Vale? Porque gracias a Dios a miña filla non lle fan falta eses 300 euros para criarla. Pero, a miña sorpresa, unha vez que xa fun candidata ao Partido Popular, empezou a precampaña electoral, o señor alcalde, no pleno do 8 de marzo do 2019, no minuto 54, nos 13 segundos, dice: este equipo de goberno, dende o primeiro ano, ten unha liña de axudas de natalidade a 300 euros por neno que nace no concello. Entonces, quero saber, o primeiro ano é no 2015, a miña filla nace no 2017. Entonces, aí quen conta as medias verdades, Manolo? Eu aí sí que non te entendo. A ver aquí quen conta a verdad e quen conta a mentira. Refires a un pleno do ano 2015. Non. Este pleno é do 8 de marzo do 2019. 19. E eu dixen eso. Dixéchelo, se te equivocaches prometeu, pero como dices tú, ou como nos dixeches a nosotros no pleno de julio, hai que dicir verdades, non se pode vir aquí a mentir. E cando se fala, hai que saber o que se di. Moi ben, gracias, Eugenia. Non sei por onde empezar, porque vexo que trouxeches moitas cousas todas xuntas. Por empezar mal con nós, porque non tiñas por que dicir o que dixeches. Ben, eu sigo afirmando o que dixen. A respecto dos salarios, ben, ti faz unha interpretación, eu fago outra. O meu salario neste concello sigue sendo inferior á empresa no que eu traballo. Eso non é culpa nosa. Ben, eu non digo que sexa culpa túa, eu simplemente puxen esa situación en riba da mesa. Ben, falas da piscina, está parada a piscina infantil. Ben, é certo que está parada a piscina infantil, entendemos nós que nos meses de verán, se se vai a facer un uso da piscina para adultos, non ten xeito que esteñamos facendo obras e que se esteñan traballando. Vale, eso son preguntas. Bien, eu trato de explicarche para que te entendas tamén como cal é o noso criterio, é dicir, nós non tomamos decisións sin seguir ningún criterio. Ben, a piscina, bueno, como todos sabedes, hai un proxecto de execución das obras da piscina e estábase traballando no base infantil cando se decide ou se pon en marcha a apertura da piscina no verán, bueno, se paran esas obras. Non hai moito máis que decir. Os siguientes, non digo nada máis. Respecto aos peóns contratados na brigada de incendios, é certo? Non, refiérome aos peóns que tedes forestais, os de incendios, e máis os de incendios. En xeral, podemos falar de todos.
Aquí no Concello de Muras se fixeron 2 seleccións públicas de persoal e hubo unha xente que entrou, que superou as probas e que se contratou. E hubo unha lista de sustitutos. Bueno, en función das notas que foron sacando, como en calquer concello, en calquer administración. Ben, na Brigada Forestal se diu xente de baixa, creo que hai unha persoa que se diu de baixa, e se chamaron a 3 persoas que estaban de reserva, que non quero mentir. Bien, porque ao final todos son matices. E ninguna das 3 persoas que estaba da reserva, veciños de Muras, quixo vir a traballar a Brigada do Concello. Bien, existe a posibilidade de facer unha nova selección ou ben ampliar, sempre que a Xunta o autorice, os contratos da xente que xa temos contratada. Fixemos unha solicitude á Xunta para que nos ampliase o prazo de execución das obras do Fondo de Compensación e da contratación de persoal, que é a donde vai os salarios deste persoal van a cargo do Fondo de Compensación Medioambiental. Ainda non tivemos resposta. Respecto á Brigada de Incendios, pois foi o mesmo procedimento, unha convocatoria pública, onde a xente que se presenta méritos, pasa unhas probas, algo que se fai agora que antes non se facía. Ti te presentado aquí a procesos selectivos que, mirando nos expedientes, non atopas ningún proceso, nin unhas bases, nin unhas probas teóricas, nin unhas probas prácticas, nada. Creo, tamén é por sacar estas cousas, claro, ten na cabeza moitas cousas, pero estas cousas é importante telas. No ano 2015 traballaches aquí como técnico de prevención de riscos laborais, non hai expediente, hai un contrato, non se sabe moi ben como empezaches a traballar. Bien, aquí a xente que hoxe en día ven ao Concello a traballar, existen unhas bases e o mesmo que contaba co persoal da Brigada Forestal, os incendios. Sí que é certo que se convocaron probas en outros concellos, neste caso o caso de Vilalba, e 2 dos traballadores, primeiro un da Brigada de Incendios presentou a renuncia, se foi a Vilalba, se tira da lista de espera. A primeira persoa que estaba na lista de espera está traballando en outro sitio, non vai a vir, se tirou do segundo e vai a vir. E hoxe, creo que foi hoxe, non? Hoxe presentou a baixa outra persoa da Brigada de Incendios. A xente pode ir, pode vir. Ben, todavía non nos deu tempo a facer unha valoración de cal vai a ser o proceder. Ben, respecto á Feira do Poltro, é unha cuestión que teño delegada en Belén, ou que ten o equipo de goberno delegada en Belén, contestará Belén. Respecto ás cuestións que falas sobre as axudas a nenos, eu creo que está fora de toda dúda a implicación que ten este equipo de goberno tanto na pasada legislatura como a que vai a ter en esta no trato e na preocupación polos nenos e nenas deste Concello. É dicir, este equipo de goberno con este alcalde aquí ao frente abrimos un pai con todas as dificultades que se nos puxeron e trabas que nos puxeron nas rodas. É dicir, a Xunta non quería que se abrise o pai e non sabemos se era por H ou por B, o Partido Popular quería abrir unha casa niño. Resulta que o pai hoxe en día ten máis de 5 nenos e temos solicitudes que nos están chegando todos os días e superamos esas 5 persoas que sería o máximo que permitiría unha casa neno. É dicir, a implicación do Concello está fora de toda dúda, tanto pola cuestión do pai, tanto pola cuestión do centro do CEIP antiacal. Cando chegamos a este Concello, no colexio había goteiras. Xa que falamos estes días tamén das competencias a quen lle corresponde a Xunta ou o Concello facer labores de mantemento, incluso horas maiores, este Concello gastou o primeiro ano que viu o Concello preto de 3.000 euros, creo, en tapar goteiras no CEIP antiacal, porque a Xunta decía
que non, que era unha obra menor. Para a Xunta todos son obras menores, como facer inversións en Muras é suficiente, e entón ten que asumilas o Concello. Asume as que son do Concello, competencias propias do Concello, e as que non son. Entón, bien, non sei en ese minuto que dixen, ao mellor me equivoquei. Dende logo teño claro que o Concello de Muras no ano 16, no 17, no 18 e este non deu ninguna axuda de 300 euros a ningún neno. Se o dixe, é erróneo. Pois, entón mira ben o que dices. Pero, bien, Eugenia, terei que medir máis o que digo. Dende logo, se eu dixen eso, non está ben dito, porque o Concello non deu esas axudas. E ben, xa para, non sei se Belén quere fazer aquí algún comentario con respecto a Pedro Poldo. Sí, que, bueno, por responder a pregunta, que primero estase facendo estimación, pero que xa está máis ou menos cerrada, e será, que isto ao final vai un pouco, con respecto a las facturas que presenten, se va a algo novo ou se a posibilidad de gastos, es por unos 35.000 euros, igual que o ano pasado. Gracias. Mario, ¿quieres comentar algo respecto a estas cuestiones? Pouca cousa. Más ou menos quedaron respostadas, pero pouca cousa. Non sei, non. Creo que, bueno, por decir algo de incendios que tamén levo que obligar a comentar incendios en propiedade por o medio ambiente, as competencias de medio ambiente, pero, bueno, fala xetía só para engadir. Realmente sabemos, temos bastante ben claro o procedimento. Somos, bueno, fixemos un cambio dende que chegamos tamén que foi pasada a propiedade titular, cando realmente antes era externalizada a través de empresas. Outro chupo. Realmente neste caso levamos, eu penso que unha relación estrita neste caso a xefa delegada de Montes en Vilalba, que nos mantén ao tanto de se o procedimento está ben realmente baixo esas baixas. Si que temos un proceso selectivo con outras dúas persoas que quedaron en reserva, pero bueno, aí é onde quería empezar no sentido de volvo aos criterios, é dicir, ao final non sei como se traballaba antes ou como non. Eu só fai unha pregunta: como se facían os procesos de selección? Como se facían antes, porque realmente agora é complicado facer un proceso de selección, cando realmente dos mínimos aos mínimos que permite a lei, penso que non se pide nada máis. É dicir, a marca coller unha desbrozadora. Eu, ingenieros químicos aquí en Muras, oxalá fixeran falta 10 aí en Ferroplas, que mandaron a tubería que fora espectacular, pero non hai choio para 10, ou foi o que tamén nos pon en banda esa empresa. Entón, ao final, sin pedir competencia, ni pedir nada, ao final o pedimos casi, é dicir, a formación mínima que nos está exigindo quen lle compete, neste caso, seña a Xunta, seña a Diputación, dependendo das axudas, e ao final atopámonos na situación que naide quere. Despois, veñen empresas externas a que ponemos toda a nosa disposición dentro do que nos permite a lei para facilitarlle currículos do Concello, porque temos un blog de emprego que tamén se creou, que é importantísimo. Dicir, dar máis publicidade. Fálase con moitas xentes que ainda non están nesta rede, bueno, nesta Industria 5.0, estas novas redes sociais nas que se expoñen ao canto deses traballos, e quedan tamén fora. É dicir, estamos sobre mismo, quedan porque hai que recoller na erva ou porque teñen traballos varios. Eu comprendo tamén, porque teño tamén traballos fora. E, bueno, sí, hai que complementar, pero, bueno, ao mesmo tempo, se despois tens que cotizar, ao final non cotizas, bueno, cada unha na súa casa ten que medir o que ten. Eu aí sí que xa non me meto máis. Eu que sigo dicindo é que o principal aquí é que as ganas de traballar morreron. Sigo facendo a pregunta de como se facían os procesos de selección. Tampouco quero mentir, non vin os expedientes todos que hai no registro, porque é imposible ou inviable. Meterse aos anos 80 ou por aí, supoño que xa é inviable, pero na época que recordo eu, son os últimos 15 anos desde que chegamos, casi brillaron por súa ausencia. Hai moitas complicacións para saber como é un proceso selectivo inteiro, sin meterme a fondo no expediente. É dicir, non estou aquí valorando tampouco, pero faigo esa pregunta en alto. Despois, sigo valorando os criterios a utilizar, e realmente tampouco non me metería moito máis, solo por remarcar, se despois me das a palabra, remarco a palabra, que ao mesmo tempo que falábamos das contestacións da Xunta, neste caso, eu sigo esperando, ainda veo outro día, saludoume, que me saluda, pero bueno, aquí dentro tuvo
un detalle hacia a miña persoa, que realmente na presentación dos diplomas, neste caso, de nome e apellidos, don José Manuel Balseiro Grol, en representación do Concello, estaba o alcalde, referiuse á súa compañeira de partido, pero realmente a min non tiño as ganas de referirse. Igual é motivo de que levo enviado 3 cartas, 4, dende fai 2 anos, 3, non quero mentir, vamos ao expediente, vamos ao registro. Pero sei que saliron con registro, falei ca súa secretaria, para convocar unha reunión con el. A última saleu o 5 de agosto de 2019, que foi xa este mes, entrando na nova legislatura, para manter unha conversa con el de cousas claves que vemos no Concello. Non só que isto co meu compañeiro, que foi o outro día, non sería o motivo nin o lugar, pero automáticamente nós, ante as problemáticas que tiñamos de colexio, de centro de salud, que foron moi abombeadas e todo, pedimoslle, por favor, se podría acompañarnos para poder ver esos problemas e tratar. O trato foi fácil, non é o momento nin o lugar. Bueno, pois esperemos cando seña. Había xente presente, hai testigos que viron, bueno, as formas foron todo correctas, pero eu creo que a contestación é máis un pouco pequeno que para conseguir unha reunión con ele, eu penso que xa levo 2 anos, bueno, esperarei algo máis, non sei. Teremos algún motivo que non queira vernos para intentar ver como vai ser esa infraestructura famosa, porque eu vexo que pon calzas na carretera principal de Viveiro a Vilalba, que está moi ben, eu vexo que agora vou por sitios e vou moito mellor, pero realmente as entradas do Concello de Muras, que se levan rebatido, penso que se levan asociado, neste caso, a periódicos onde se ve claramente que hai un deterioro, un abandono, poñíase por clave, ou alguna vez puxose que realmente as carreteras de protección están igual, si, hai tramos, pero despois de 24 anos, agora eu penso que hai algúns tramos que xa non están, podémoslos ver aí diante, é dicir, algo máis que se conseguiu nestes últimos 4 anos. Témolo aí, vense, penso que non hai naide, penso que vendo as cousas podemos falar. Esperemos que tomen exemplo o señor José Manuel, neste caso, e se quere derivarnos obras e infraestructuras que nos derive onde faiga falta, pero realmente que nos faiga caso. É dicir, se nos sigue poñendo trabas así, ao final creo que vamos ter que volver a ir como cando fomos ao viaxe do lobo. É dicir, puñámonos todos, pero fomos 50 de Muras. Olha esos 50, un par de huevos, e ovarios, non había de todo. Pero eses 50 conseguimos que chegamos ali a Santiago, éramos 90. Unha asociación que veo aquí. E eu dixen esa asociación, señores, non cumpriron o prometido, tenen ustedes aquí 20 socios e teñen un representante dos socios e nin ven esta reunión. Señores, así non funcionan as cousas, ou por menos comigo non. E a partir de aí, e iso se queremos, hai vídeos grabados, hai todo, é dicir, non é que o diga eu, poden dicir os da asociación, porque tuve unha conversa con eles, senón que calquer día teremos que traer. Independientemente que traigamos os da asociación, eu que quero dicir é, por favor, poñámonos as pilas nese segundo escalón que temos que é a Xunta, que nos está derivando todo a pequenos competenciales, porque Muras. Eu non vexo que actuara nada. El ven vender as obras do que nos dan a nosotros e nós temos que fazer o procedimento todo. Un PEI, un agadero, o que queiras, vale, pero é que iso xa é noso. Ao final o traballo duro é noso. E moitas veces, que estamos lo vendo, denéganola. E denégalo, por qué? É un concello pequeniño, veña, vamos a dar un toque de atención. Toque de atención a quen? Ao final estás dando toque de atención ao que queres redistribuir, que é o abandono rural. Pois veña, abandona. Pero entonces faino directamente. Bótalle, como digo, un par de huevos, miras de frente e bótalo. Pero non faigas eso. Eu espero, eu con isto poño encima da mesa, por si a ver si, con este caso, se lle pode botar unha axudiña e a esa conversa, esa reunión, se o ve faciente, para ter, para por lo menos falar de temas competenciales do Concello, que eu penso que as competencias son da Xunta, pero bueno, igual me quitan da miña urremia e me mandan para o Concello, ou non las mandan. E nada máis, era por mí ese punto de atención, porque eu penso que iso xa é rizar o rizo, ao final seguimos falando de competenciales, pero nós, a nosa parte, facémoslo, que educadamente pedir unha reunión, que eu penso que non se fai. E moitas veces cando ven aquí sempre dicimos, vente, tal, sen problema ningún. Pero non, o outro día, igual era protocolo. Eu tamén aí, igual se me vai o protocolo. E nada máis, gracias. Ben, Podes dicir algo máis? sí, a ver. Mira, falaches das probas de selección. Eu, non sei se te recordas, cando ganaches todas as eleccións, eu presentei-me a un posto de administrativo, xunto con moita máis xente. Fixen o exame, fixen a prueba práctica nun ordenador aí arriba. Pero a entrevista negáronse a facela.
Entendesme? Cheguei, senteime e dixéronme: non che fai a entrevista porque tú xa non pasaches as probas. E a min non se me poden negar, ni a min, nin a naide, a facer a entrevista. Tiña que facela, aprobar ou suspender, ou sacar a mellor nota ou pior nota, tiñame que facer. Levanteime, non botei nin un minuto sentada. Podemos denunciar, pero non busquei a maneira ni a forma de buscar guerra. Vale? Esa é unha. Entón, as vosas probas de selección, non digo todas, pero algunhas son moi sospechosas tamén. O tema do pai. Eu teño a miña filla aí, porque a miña filla está empadronada, a miña filla reside aquí e eu habito aquí. A casa niño non costaba ni un céntimo a nai de Muras, ni un. Nin aos pais que temos aí nenos, nin ao Concello. Non tiña que poñer nada, pagaba o sueldo desa empleada que cuidara os nenos, ou empleado, pagaría a Xunta. O arreglo do local pagaría a Xunta. Vale? Sería diñeiro que forraríamos do Concello. E o pai costounos uns 200.000 euros. No, a ver, Belén, eu vim a licitación, costou 70.000 euros arreglar o local, máis 140 ou 130 e pico mil a licitación, así pon en internet. La licitación, é o que pon. Bueno, costounos bastante. Dicindo ben claro, de Muras, solo hai 2 nenas. O resto, encantada de que viña xente de fora, o resto son de fora, empadronados algúns agora de novo, e outros son de outro concello. Eu encantada de que viñan. Pero son 6 nenos. E eu vexo en outros concellos limítrofes que teñen, a casa niños están encantadísimos. Poden ter 5 nenos a xornada completa ou 10 a media xornada. Iso é o que sei eu de outros concellos, porque eu informeime para levala a outro concello. Tampouco non me costaría nin un céntimo, eu pago o máximo. Non tiño por que ocultalo. Entón, non me veñas dicindo que o pai, ojalá que o pai servira, ojalá que me dixeras, hai 20 nenos de Muras e unha lista de espera a entrar. Entón, eu encantada de que invertiras ese diñeiro. Pero, por desgracia, non hai ese número de nenos aquí en Muras e cada vez vai haber menos. E, por último, outra cousa que quero decir, a ver quen é o que dice aquí medias verdades. No programa este, non me digas que non é o voso, porque xa me dixeches outra vez que non era algún programa voso, outras frases tamén que non contades a verdade. Alenas, a ver, a axuda sí que funciona, está dando aos veciños e todo o que tú queiras, pero as frases non dicen a verdade, porque dices, se o goberno BNG a luz eléctrica será gratuita para todos os veciños e veciñas, eso non é verdade. E pois pon aquí, bonificado ata o 100% polo Concello, e que sepa eu, o 100% da factura non pagas, pagas o consumo, pero os impostos non, e nada máis. Gracias, Eugenia, fixeches un estudio. Tes un arquivo na casa. Non, van seguir salindo cousas, porque o que ten isto de transparente, vou che dicir unha frase, o que ten de transparente o teu goberno, o vosso goberno, é a mesma transparencia que ten a auga da piscina este ano, o mismo, turbia. Falamos. Ben, eu, a respecto da selección de persoal, desa que falas, que ti querías facer a entrevista, eu entendo que hai unhas bases. Aquí se entra en igualdade de méritos, con publicidade, e ti te presentas co resto da xente, hai unhas probas teóricas, hai unhas probas prácticas, e eu entendo que esas bases dirían que se supera a proba teórica, a proba práctica, pasas á fase de selección. Entendo que diría eso. Falo de memoria, pero entendo que será o normal nos procedementos de selección. Aquí, con este goberno, non es vente mañana para o Concello que ya te hacemos el contrato. Tú sabes de que te estou falando. Sí. Sabes, porque eso antes facíase, agora non. Bien, así funcionan as probas de selección de persoal e son públicas, se publicitan nas redes sociais e sabes que hoxe sacamos algo aquí e mañán está en Santiago de Compostela ou en Vigo. Respecto ao pai, estou falando de unha cantidade da licitación, que é unha licitación pública, que ten acceso todo o mundo, falas de 140.000 euros, a mí non me soa esa cantidade. Creo que aí estás equivocada, hai que revisar eso. A obra sí que costou 70.000 euros, eso está fora de toda dúbida. Tamén é incuestionable que a calidade da ensinanza dun pai
está a anos de luz do que se pode ofrecer nunha casa niño. No momento en que nos decidimos poñer en marcha o PAI, o das casas niño non existían. As casas niño chegou despois. E nós xa tiñamos, xa o dixemos moitas veces, estaba iniciado o procedimento do PAI, e cando está iniciado un procedimento non podíamos dar marcha atrás porque se aprobou aquí en pleno, eu creo que se aprobara en pleno, e as propias bases, digamos, da casa niño pedían que tiñan un procedimento para ir a un tipo de centro de educación infantil que acolleses as axudas da casa niño. Creo que dixen aquí en pleno, que dixen antes de la Secretaría personalmente, volvemos a repetir, non se podía. E, para contar un pouco máis esta cuestión, que tamén dixen un 15 veces, pero volvemos a repetir, porque non sei mentira, porque creo que non é, que ninguén, a mí me veo a decir durante, non sei que ano foi, 17 que fose, durante o proceso do local, que estaba interesado en abrir unha casa niña en Muras. Ninguén. Entón, se non hai ninguén interesado, como nos esperamos a que baixa, non nos esperamos. Bueno, eu farei outra puntualización máis que entra na línea de jornadas, pero bueno, é que nos piden cantos nenos que isto é de Muras, pero eu creo que facendo así memoria que son todos menos un, pero roubado. Refírome a onde Muras, que os pais sexamos de Muras, que sepa, eu solo somos dous. bueno, Eugenia, por favor, hai que ter coa xente que hai no Concello, xa me dirás, como os maiores de 65 anos, a ver, non te a capacidade para ter dicindo fillos eso. é complicada. Eu encanta, a ver, espera. Eu non estou criticando a xente que ven de fora, eu estou dicindo... No, a ver, digo, coa familia, coas raíces de Muras. Son dous, vale. No, é que este paso non vai haber. Como non veña xente de fora, non hai. Xente de Muras poucos nenos vexo eu que vai a ter. Pois é do que se trata, Eugenia. Creo que todos estamos traballando, polo menos algúns, na liña de que non se cerre un colexio. Para que non cerren o colexio necesitamos ter un pai. E para que exista pai ten que haber nenos, e teñen que ir nenos, sexan de Muras ou sexan de fora. Porque a nos parece, evidentemente. Claro. Isto tampouco non lle digo eu. Pero eu como nai, tamén ben sabedes, eu podía levar a miña filla a outro concello. Non tiña por que traelo aquí. Trouxeno porque... Somos libres. Só sí. Pero eu o que estou dicindo é que Muras que puido ter un servicio que era gratuito, xa sei, sí, estásme dicindo que vosotros se tiñades iniciado o tema do pai. Vale, sí. Bueno, eu sei dunha persona que sí, que veu falar contigo. A mí, por menos, esa persona foi o que me dixo. Eu non sei de ninguna. Creo que a persona que veu falar comigo estaba o pai aberto non, pero acabado sí. Pode ser esa, entonces. A mí díxome que sí, que estaría interesada en abrilo aquí. Foi o que me dixo. Non hai un problema, pero estaba o pai rematado xa. Vale, bueno, pois eu non sei. Foi o que me dixo. Pois eu sei unhas informacións e eu podo me equivocar. E máis, eu creo que a resposta foi se queres deixar o currículum para a xestión do pai ou que sexa, porque non sabía naquele momento como iba a ser, pero máis estaba rematada. Ben, hai unha última cuestión que sacaches agora, que foi... Sí, douche a palabra agora. É o tema da piscina. Ben, a piscina cumpre con sanidade. Os inspectores de sanidade viñeron a revisar a piscina e cumplen. Aproveito, perdón. Eu comparei a vosa transparencia, o que tanto decides da transparencia, comparei no coa auga. Non digo nada de si ten ben ou non as analíticas, estou dicindo a vosa transparencia. Eu insisto, Eugenia, cando se fala, hai que falar con coherencia e saber do que falamos. A piscina cumple a partir do momento que ven os inspectores de sanidade e nos dicen que cumple. Xa cumple antes, dende logo, porque ten que cumplir antes. E nos, no expediente que temos da piscina, houve anos aquí que a piscina non cumplía. No ano 2004, tiñas algún familiar nesta corporación, a piscina pechouse, ou estivo pechada por ter E. coli, aguas fecais, bien, de lo máis variado. Por o momento, esta piscina está aberta,
Terá unha auga máis clara ou máis oscura, pero a piscina cumple e se pode nadar. Que, por certo, o área da Veiga, e aproveito que estáse grabando, a área da Veiga é un espacio donde hai un cartel na entrada que dice, e temos aquí un concelleiro, creo que este fin de semana estuvo ali, arrancaron, non? Arrancaron. Ben. A área da Veiga é un espacio que nos queremos convertir en un espacio para disfrute de todo o mundo. Bien, non poden circular os vehículos nin aparcar dentro da área da Veiga. Hai un cartel, ou había un cartel, se o arrancaron, que dice que non se pode pasar ali cos vehículos. Unha cousa que entres con un vehículo dunha maneira puntual, a deixar comida ou deixar bolsas, o que sea. O que non pode ser é o que aconteceu este fin de semana. E todos, bien, que a xente se pasa las normas a la torena e todos para dentro, como se facía antes. Pero ben, nós non queremos eso. E entonces, bueno, aproveito esta ocasión para pedirlle a xente e aos membros da corporación que temos que predicar co exemplo. Predicar co exemplo. E se hai unha norma, entendo, que se pon en común aquí neste pleno, pois respetala cando menos. De todos os xeitos, a maiores, e insistindo, non? Eu creo que o Partido Popular, non sei se é Partido Popular ou Populares, que agora vos cambiachedes o nome, cando fai comentarios... o Facebook de internet. Pois sí. Entonces, eu creo que cando se fala, hai que falar con coherencia e saber do que se fala. Ou senón, como se dixen outro día na comisión informativa, neste Concello, a ningunha persoa se lle impide acceder aos expedientes que hai aquí. Entonces, bueno, presentaches un escrito sobre a aldea etnográfica. Que vamos a decir da aldea etnográfica? Unhas obras que se fixeron sin permisos, sin autorización da Xunta, e que, bueno, que ahora se nos dice que vamos a facer coa aldea etnográfica. Eso nos preguntamos nós. Levamos 4 anos, primeiro, para saber que vamos a facer. E estamos traballando en esa línea. Evidentemente. Como están as construcións por dentro? Vostede que pensa? Que é por un tema de abandono ou é por como se fixeron as obras? Eu entendo que é por como se fixeron as obras. Se contrataban as obras e que nos iban a facer eran os traballadores da brigada do Concello. E así está, porque a rechegar as paredes non é poñer pedra sobre pedra, é poñer pedra, a rechegar con cemento un produto que non permita pasar a unidade e colocar pedra. E iso non se facía. Entonces, como iso está no xulgado, esperaremos que resolva e que nos diga. Pero iso non é unha cuestión que nos compete a nós. Respecto ao tema dos desbroces, este Concello asinou un convenio coa Xunta de Galicia e o mantemento da aldea etnográfica. A aldea desbrozouse no mes de maio ou abril, creo que foi o día ou o mes en que se foi a desbrozar. Certo é que agora, dende que non hai vacas, este alcalde non leva as vacas á aldea etnográfica, ten a ben non leválas ali, pois claro, a maleza e a erva medra moitísimo. Pero, insisto, como temos un convenio coa Xunta de Galicia, necesitamos que nos inspeccionen previamente se ese traballo de desbroce se fixo ou non se fixo. Hasta que nos den o ok os técnicos da Xunta, nós non podemos desbrozar. Entonces, é importante que cando fagamos comentarios, porque logo a xente, as redes sociais moven o que lles voten. Cando se fan comentarios de certo tipo, se consulta o expediente que está aquí para acceder todo o mundo, os membros da oposición. Eu, cando estaba na oposición, a mí non me deixaban acceder aos expedientes con tanta liberdade, pero nós non temos nada que ocultar, teno aquí. Pode vir, mirar e lelo, e entonces despois falamos con criterio. Fala tamén da auga da Xestosa. Na Xestosa, nestos intres, debe haber 20 casas, veciños poucos. E entonces, este equipo de goberno ten a ben que todos os veciños que vivan no Concello melloren a súa calidade de vida. Xa tiñamos esta idea na pasada legislatura, como decía un día Mario, pues puxemos en marcha unha serie de iniciativas, a axuda da luz, as modificacións do IBI, para mellorar a calidade de vida dos veciños. Entonces, nos parece que é algo básico dotar os veciños de auga
que cumpla uns mínimos, uns requisitos sanitarios. Insisto, nos veciños, na Xestos hai 25 casas, veciños a menos. E entonces vamos a levar, a aproveitar a auga que hai da traída de Montouto, que está legalizada, é unha traída que se iniciou con Pepe Souto e creo que é das poucas que contamos con ela con autorización, e poñer un depósito de acumulación no alto da Gañidoi, no alto do Outeiro Grande, e distribuir dali a auga. En fin, os veciños que hai en Muras non se van quedar en auga como intenta vostede insinuar, porque os 25 veciños da Xestosa beban auga, non beban auga para consumo humano, nin para encher piscinas, nin para darlle as vacas, non, é auga para consumo humano, e unha auga que cumple uns mínimos. Entón, non sei se vostede é técnica, eu creo que estas decisións as teñen que tomar os técnicos. O mesmo acontece co centro de saúde. Presentou un escrito por registro dicindo que cando viu Balseiro dixo que H con B. Eu que sepa, Balseiro non é técnico. Eu tampouco, nin Berén, bueno, Mario técnico, pero nestes momentos non exerce. Bien, nós temos aquí un técnico que é un arquitecto. Se o arquitecto nos dice que as obras que hai que executar no centro de saúde son obras maiores, non lle compete ao Concello facer esas obras. Se son obras menores, sí. Bien, en ocasións hasta nos excedemos nas nosas funcións. Por eso, pídolle, como isto está grabado, que claro, cando fale destas cuestións, collo o expediente, mire, revise, pregunte, porque ao mellor hai que aclarar, se non estamos no día a día das cuestións que se falan no convenio, nos expedientes, ao mellor necesitamos alguna aclaración, que non lle temos nin que darnos, e a poden dar os técnicos. E, nada máis, non sei se queres decir algo ao respecto, non? Non sei se escoitei ben, tamén está grabado, esperamos que non se nos vaya. Como isto de estar grabado, iso é interesante, de que fai 4 anos empezaran a gravar uns vídeos. Antes non se facía, entón, claro, non había estas problemáticas. Só o que escribía, neste caso, o secretario occidental ou a secretaria de turno, ou o secretario. Entón, tiñamos ese problema. Viva polas políticas novas do século XXI, que se gravan os plenos, e a transparencia nuns casos brillará menos, pero noutros casos creo que se mellorou bastante xa. Esa mellora é unha, pero, bueno, despois diso, eu creo que escoitei de que os procesos selectivos se firmaba un contrato, falabades así. Volvo a facer unha pregunta. Realmente, volvo má atrás, como se facían os procesos selectivos no Concello de Muras? É que isto é digno de misterio, de Iker Jiménez e volverse. Independientemente diso, foi unha pregunta tamén ao aire. Eu creo que desde que chegamos, con esa liberdade que temos, ou desde que se chegou señores, como traemos población a Muras? A ver, que todo Dios aquí fala, todo Dios inventa, todo Dios vai. Que ideas temos? Caravana de mujeres? Caravana de hombres? Igualitarios, que non vai a ser que me vayan ahora a tachar de eso. Caravana de igual? Que facemos? Como facemos para traer nenos? Eu son o primeiro que non pode falar. Teño 37 anos e de momento non teño esperanza, pero non sei. Independientemente deso, iso é complicado, pero bueno, esperemos que entre todos poidamos optar a como se poden traer eses nenos. Pero volvemos á peor das situacións, é dicir, o pai non só é por iso, tamén é por aproveitamento dun local, nunhas circunstancias que na súa época tiña 120 nenos e dábanas. E a día de hoxe, gracias a ese movimento, de comillas estratégico, sobra dicir que para que o pechen fai falta pechar 2 actuacións, non unha, cando o colexio contaba con 6-7 nenos. E aí é no que se basa, esta é outra das razóns na que se basa a política. É dicir, polo que ao final cobras o sueldo. Non é só a media xornada, senón hai que pensar na cama tamén, moitas veces. Ou polo menos ás veces dame moitas voltas a cabeza. Esa medicación. E esa mesma estrategia igual pode salir ben ou mal, que pode cerrar, que somos medio rural, ou que falaba eu antes, somos o rival máis débil, o rival que non nos fan caso para pedirle unha axuda mínima, pero unha axuda vital para un concello como o noso, que é un centro de saúde, outra cousa que nos poden cerrar.
Pero con iso que vamos, falábamos do pai. As ganas brillan pola súa ausencia. Normalmente as trabas que se poñen é que non dades, é que non acontece, é que non tal. Mira, volvemos ao mismo. Mira, civismo e ganas, pero aparte, hai que pasar un procedimento que antes non existía. Volvemos, como eran os procesos selectivos? Como era o proceso de darlle a alguén un servizo no Concello de Muras? É que, se queredes, vamos recordando, porque eu ás veces dáse máis cousas de recordar. Eu vía como se recollía a basura. Onde se botaba? Eso xa non intentei non velo, pero hino. Aí hai un procedimento que tamén, non sei, que está moi ben, que realmente ao final era dar máis potencialidade ao Concello e darlle máis forza aos veciños. Pero a quen? Aquí había selectividade. E selectividade. E aí é onde me digo eu de ganas, de civismo, polo cartel de abaixo, de que falaba desde que, bueno, dixeche ti que todos pasaban para dentro. Mentira. Pasaban os que decía fulanito de tal que pasara. O resto, se non iban ao rego, non pasaban. Por desgracia, ou por benaventuranza, gusto ou non gusto, ese rego cambiou. Ou eu, polo menos, a miña consideración. Eu como persona. Falo igual a pro que a xo que a eso. Paro igual. E agora vamos falar nun bar que noutro. Independientemente que me queiran os dous igual. Pago igual nun lado que noutro. Igual nun lado son 8 euros, no outro lado 9. Lo intento compensar. Bueno, perfecto. E volvemos ao mismo. E unha pregunta que falaba desa aí era a aldea etnográfica. Outra pregunta, oye. Como utilizaba? Señores, aí había unha aldea que se acaba de abrir un en Mondoñedo. Eu xa estou falando con eles para poñer un autobús e ir a ver. Para coller ideas, non é para outra cousa tampouco. Para coller ideas. Porque, gracias a Dios, teño a sorte de contar con xente que me pode ir ver ou axudarme a darme información. Bueno, está ben, a idea, pero bueno, non comparto, realmente. Como non comparto, realmente vexo motivos suficientes para saber que aquilo hai que utilizar, aquilo hai que sacar da parálisis, sabémolo todos. Hai un procedimento por un lado que nos impide tocar moitas cousas, pero hai outro procedimento por outro lado que o sabemos todos, que realmente temos que continuar. De cara a un concello que somos meramente rural. E volvemos á mesma. Se non hai ganas ni civismo, sei que a mi pa aldea non me levas. Pero quen levou a aldea Pali? Se non vosotros, cando estabades máis todas. O tira e floxa. Pero bueno, falabas do centro de saúde, falando de todo isto, falábamos da auga, de como estamos falando ahora mismo de todas as obras que van a entrar a través do que é os excedentes realmente do Plan Único do 2018, todo o que falábamos do Facebook, da aldea etnográfica, do que falábamos das charlas, foron os cursos apícolas de iniciación, foron tal. Eu poñería 10 follas aquí. Esas 10 follas significa o traballo que se fai. Volvo a dicir o mismo, de cara a consideración de xornadas ou non xornadas. Eu hai días que tranquilamente cunha hora podo arreglar o que foi un concello. Non minto. Sí. Podo arreglar as miñas competencias, e podo discutir un pouco, discutimos outra hora e media, 2, 3 horiñas, sí. Pero hai sábados e domingos, podo ter aquí 10 horas, e 12. Para min, ao final, eu como a todos, ao final, penso que eso. Eu penso que se cada un está no seu sillón da súa casa e está feliz, ali é feliz. Vale, pois está ben que non se fai, pero aquí un sábado ou un domingo ao final estás. Ou, eu non digo un sábado ou un domingo, menres. Ou un miércoles á tarde. Ou axudando a algún que temos que ver. Por exemplo, agora co trail hai que abrir, bueno, hai que mirar unhas novas alternativas de vías, de facer tal, o novo trail deste ano. Pois non manda ninguén da brigada. Non manda a lindar as vacas. Ou eu. Que problema hai? Que me gusta, home, tamén, é verdade, home, tirar tiro, co trail. Pero se mañana me mandan ir cunha asociación de visita dos cruceiros que xa fomos, con Mario, o Douteiro, que foi un microbús, aí 3 anos e medio, 4, non me quero enganar, esas datas, íbase. Se se vai con un el de expedir outro día a cuenta, vaise. Couso, pois eso é o que quero dicir, ao final, temos que relacionar que ao final é tempo noutros lares. Eu, por exemplo, son autónomo e teño que dicir a non a proxectos porque realmente nos poden facer por incompatibilidade horaria. Non queda máis, outros sí, está claro. Pero bueno, eso é de cada un, eso é a vida personal. E con isto remato que tampouco non vou dar de cabeceira, perdón. Bueno,
con esto damos por rematado. Sí, doy la palabra a alguien. Nada, solamente decir que os socorristas da piscina non están subvencionados por a Xunta, porque toda a xente, ou moita xente sabe xa que o tema dos socorristas é un tema moi complicado, que non hai socorristas, e, bueno, así que vamos a estar aquí para que se saben xa que é complicado. De que empezamos unha lista dos concellos preguntando que dificultades se os pagos, que a Xunta dá unha subvención que casi ninguén pode cumprir porque non hai socorristas, coas condicións que les estima exigen. Ben, a subvención deste ano dos socorristas vamos a renunciar a ela. Igual co ano pasado, porque non había socorristas de todos os sitios. A piscina de Muras nos sí que contamos con socorrista, pero non estamos obligados a tamaño e profundidade a ter socorrista. Ben, e para rematar, nada, este venres temos unha observación dos CEOs de Muras na escola do Viveiro, e nada, estades invitados, e a xente que vexa o pleno desde as casas, pois tamén. E con isto rematamos este pleno. Como sempre, abrimos, se algún do público quere fazer alguna consulta, alguna pregunta, pode facela, senón nos vemos no seguinte. Alguna pregunta? Nada. Pois, graciñas, hasta a próxima.